Bos días, compañeiras, compañeiros, bos días, amigos e amigas. Antes de comenzar, non quero esquecerme de facer o primeiro que debo de facer, que é felicitarvos a todos, agradecervos a todos o magnífico traballo feito nas últimas eleccións xerais que tan bo resultado nos deu en Galicia. Moitas gracias, compañeiros. Moitas gracias polo voso tesón. Bueno, estamos aquí, efectivamente, como comentaba Tamara, estamos aquí de celebración, de revisión, de aniversario, como se quera chamar, de 3 anos que, remedando o tango argentino, seguramente poderíamos decir que 3 anos non son nada. E medidos no tempo, efectivamente, parecen pouco, a mí me parecen un suspiro, pero medidos en termos históricos, son 3 anos definitivos para Galicia. Medidos en termos políticos, estes 3 anos de cambio son os anos que están cambiando e que cambiarán Galicia para o futuro. E iso ten unha enorme dimensión da que temos que ser, creo que somos, todos os socialistas plenamente conscientes. 3 anos de goberno e de cambio. E 3 anos de goberno e de cambio que veñen de 10 anos de traballo intenso de un partido que pensou, que creeu nas súas posibilidades e que estaba convencido de que podía cambiar Galicia. Estaba convencido hai 10 anos, cando prácticamente estábamos na UBI, de que este partido era quen de cambiar Galicia. E o fixo con múltiples protagonistas, con moitos protagonistas, todos os que estades aquí, moitos máis compañeiros, pero fixo fundamentalmente, como en todas as cousas na vida, con protagonistas principales. E esos protagonistas principales, compañeiros, permitidme que aquí neste acto o recoñeza, son o noso secretario xeral Emilio Pérez Touriño e a nosa militancia, a militancia do Partido Socialista. Esos son os protagonistas deste cambio que vai a facer de Galicia a Galicia que queremos nós e a Galicia que queren os galegos. E esos protagonistas, Emilio e a nosa militancia, se sustentan e se apoian sobre unas siglas centenarias. E iso é algo que temos que ter sempre, con moito orgullo, e levar os socialistas con moito orgullo. Porque, mirade, hai 100 anos había xente facendo política neste país pegado aos problemas dos cidadáns. Hoxe hai xente neste país facendo política pegado e defendendo os problemas dos cidadáns. E dentro de 100 anos haberá xente facendo política neste país pegado e defendendo os intereses dos cidadáns. Antes, agora e despois serán os mismos, socialistas, e ninguén máis o pode decir. E ninguén máis o pode decir. Síntollo por eles, pero ninguén máis o pode decir dende ningún ámbito ou espectro da política de Galicia. Aquí estamos e aquí estaremos. Pero non nos podemos dormir nos loureiros, compañeiros. Temos que seguir a traballar. Hai moito que facer, moito que desbrozar, moito camiño que percorrer. E Galicia necesita de nós como nós necesitamos de Galicia. E nós aspiramos con este impulso a ser a forza da maioría social galega. E non estou falando de números, nin estou falando de datas, estou falando da ambición. Estou falando de ambición de ser o instrumento máis eficaz, o instrumento máis útil, o instrumento máis querido polos galegos. Eso é o que pretendemos do noso partido. Eso é o que comezou o Emilio hai 10 anos e eso é o que vamos a rematar conseguindo nas próximas eleccións autonómicas ser a forza da maioría social galega. Ese é a nosa ambición.